nuns tempos como estes, en que corren malos tempos para a democracia, en que se está alentando a intolerancia, en que vemos como avanzan os discursos de odio e que precisamente quen lle dá alas a esa extrema dereita é un Partido Popular cada vez máis ultra, como podemos ver a diario e como puidemos comprobar onte mesmo co señor Rueda en Madrid, ao lado dos sectores máis reaccionarios da sociedade española, mentres en Galiza, no BNG, estábamos coa cidadanía galega que estaba dicindo alto e claro que non quere industrias contaminantes como a de Altri en Palas de Rei. O escano galego do BNG vale para construir unha Europa antifascista, para defender a democracia, para defender os dereitos e as liberdades desde a diversidade lingüística e cultural, desde o dereito das persoas a amar a quen queiran e tamén a defensa do feminismo. O BNG é o voto de todas as persoas que queren que se loite contra a LGBTfobia, que se loite contra o racismo ou que non se criminalice a todas as persoas que están fuxindo da pobreza ou das guerras no mundo.